que non? Pois agora vou explicar como. Son Lucía Martín Cacheda, estudante predoctoral na Misión Biolóxica de Galicia. As plantas, para comunicarse, emiten uns compostos gaseosos denominados compostos orgánicos volátiles. Por exemplo, o cheiro a herba cortada está formado por estes compostos. Cando unha planta é atacada por un inimigo, emite estes compostos volátiles ao ambiente que as plantas veciñas son capaces de detectar como unha sinal de alerta. E preparan así as súas defensas para resistir mellor ao inimigo que se achega. No meu primeiro experimento quixen comprobar se a comunicación entre plantas depende do parentesco xenético, utilizando diferentes variedades de pataca. Descubrín que as plantas de pataca, según a variedade, utilizan diferentes compostos volátiles para comunicarse. Laguna, Árigo, Yanella y Túzeta. Preparados! Un bicho está nos atacando! Mire, posad forta porque aquesta bestiala non me fecha mal. Digamos, diferentes idiomas. Comprobei que as plantas veciñas das emisoras atacadas eran capaces de activar o seu sistema inmune e de defenderse de igual maneira. Esta planta no me gusta nada. Gracias a ver si mis compañeros ya me puedo defender de ti. Independentemente do idioma no que recibiran a sinal de alerta. En outro experimento quixen comprobar se as plantas se comunican de forma diferente en función do atacante. Para isto, infectei as miñas plantas con diferentes fungos patóxenos. Neste caso, parece que os fungos conseguiron impedir a comunicación nalgunha parte do proceso. E as plantas veciñas das atacadas non lograron defenderse mellor. O meu último experimento consistirá en elaborar unha especie de vacina a base de todos os compostos volátiles que utilizaron as plantas para comunicarse de maneira eficaz. Aplicar esta vacina ás plantas e comprobar se mellora a súa resistencia aos atacantes, o que sería unha ferramenta moi útil para loitar contra plagas reducindo o uso de pesticidas químicos. E o traballo destes anos non sería posible sen a axuda das miñas compañeiras, que ademais fixeron unha moi boa actuación. Yo investigo, yo siempre sí.